Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda da madrugada correspóndelle a unha dinamizadora cultural polifacética que aporta sempre o seu carácter alegre e jovial ao tempo que nos fai disfrutar da súa poesía. María Josefa Freire Rodríguez hoxe regálanos no número 18 da nosa revista Nós, a xente do redor, o poema Sonos de outono, que terei a honra de poñer voz. <clears throat> Sonos de outono. Xa chegou o meu outono, un outono de soedade, con follas vermellas e dificultades. Non sei cando perdín a primavera, nin cando o verán rematou. Non sei onde perdín a miña vida, nin onde quedou o amor. A choiva molla apresurada, fuxen lixeiros os días de sol. Esfúmanse as flores e as bolboretas, e o tempo voa como un paxaro veloz. Intento atrapalo, procuro manter a forza e a confianza. Respiro profundo, busco os meus sonos de infancia. Corro tras eles e de repente recupero algúns. Non son os soños que soñei de nena, pero seméllanse un pouco. A vida non é como eu a imaxinei, mais sigue sendo sorprendente e fermosa. Ten moitos misterios que non comprendo. Esfórzome en entender e investigo. Encontro respostas contradictorias e no medio da confusión ás veces tamén sorrío. E eu tampouco é a mesma risa da infancia. Vén acompañada pola experiencia cargada de ilusións de outono e moita esperanza. Grazas, María Josefa.